E a imaxe da xornada, Begoña Gómez entrando ao xulgado polo garaxe. A muller de Pedro Sánchez comparece citada polo xuíz Peinado nunha audiencia preliminar en que, segundo publican algúns medios, lle comunicou que irá a xuízo por 4 delitos. Tamén compareceron a súa asesora Cristina Álvarez e o empresario Juan Carlos Barrabés. Os equipos de extinción traballan no incendio que se declaraba esta tarde en Xermade, en Lugo, mentres desactívase o nivel 2 en Boborás o non existir xa risco para as vivendas. E en Padrón, o incendio está estabilizado. Galicia vai dispoñer este verán dun simulador que permitirá predicir a evolución dos grandes incendios con 12 horas de antelación. O campismo pode ser unha experiencia esporádica para a que só se precisa dunha tenda de campaña, un saco de dormir e unha esteira, ou ben un xeito de gozar dunhas longas vacacións fora da casa. Neste caso, os imprescindibles súmanse outra serie de elementos como fornelos, cadeiras, mesa e complementos que achegan outras comodidades. Comezamos, boas noites. O foco informativo está nestes momentos en Madrid. Begoña Gómez declara ante o xuíz Peinado. A muller do presidente do goberno accedeu aos xulgados en coche polo garaxe. Imos ata alí en directo. Sabela Romar, sabemos se o xuíz tomou xa algunha decisión. Está niso, sabemos que sobre Begoña Gómez de momento non, pero sí sobre un dos empresarios, o empresario Juan Carlos Barrabés, que tamén está a ser investigado. Acabamos de velo sair daqui dos xulgados porque o xuíz Peinado decidiría non tomar ninguna medida cautelar sobre él. Esta é a quinta vez que Begoña Gómez comparece ante Peinado. Hoxe, previsiblemente, polo que vemos, parece ser que sí, pero se non tendría 3 días para facelo, vai decidir se lle retira o pasaporte a muller do presidente do goberno, se lle proíbe sair de España sen autorización judicial e se obriga a presentarse nun xulgado cada 15 días. Esas son as medidas cautelares que piden as acusacións populares. Comparece Begoña, tamén o empresario Barrabés, dicimos que acaba de sair ou que non lle impón ninguna medida cautelar, tamén a asesora de Gómez, Cristina Álvarez. Tras máis de 2 anos de investigación por presuntos delitos de tráfico de influencias, de corrupción nos negocios, de malversación e apropiación indebida, agora o xuíz Peinado remata xa a instrucción e leva o caso á Audiencia Provincial de Madrid, que terá que decidir ou non se abre xuízo oral con xurado popular contra a muller do presidente do goberno, para os que a acusación popular pide 24 anos de condea. Estamos atentos porque está habendo algún movimento, é posible que nos vindeiros momentos haxa decisións do xuíz Peinado. Grazas, Sabela. Así comeza unha semana en que se acumulan as citas xudiciais pro PSOE. O mércores será a quenda de Zapatero. O expresidente declarará na Audiencia Nacional como investigado no caso Plus Ultra, pero pide o xuíz atrasar a declaración sobre a orixe das xoias atopadas no seu despacho e taxadas en máis de 1,3 millóns de euros. O abogado de Zapatero solicita máis tempo despois de que o xuíz lle imputara o venres 2 novos delitos, un fiscal e outro por contrabando. E hoxe coñecemos máis detalles do caso Cloacas. A UCO sostén que Leire Díez tiña barra libre no PSOE. Por orde de Santos Cerdán, ninguén tiña que autorizar as súas viaxes. Así, segundo a Garda Civil, Ferraz pagou ata 6 dos seus desprazamentos para desestabilizar as causas xudiciais que afectaban ao partido. A hipótese da UCO parte da documentación incautada pola Garda Civil na sede do PSOE en Ferraz. Os investigadores cotexaron mensaxes e facturas de axencias de viaxes e conclúen que Santos Cerdán, como secretario da organización, deu ordes verbais para que o partido autorizase os gastos para viaxes que solicitara Leire Díez. Señor Cerdán, buenos días. ¿No 35 veces con Leire Díez? Algúnas das viaxes coinciden con supostas reunións de Díez con outros investigados, como o excomisario Villarejo. Iso podría supoñer, non o dá por feito a UCO, que eran manobras para tentar sabotar investigacións que afectaban o PSOE ou o goberno central. Hoxe, Cerdán negou que existise tal trama. Ni hemos montado ninguna trama, ni he hecho nada ilegal. Y espero que la justicia lo aclare todo. Muchas La gracias. UCO dice que es el jefe de la trama. Pues vuelvo a decir que no hay ninguna trama ni Lo monta niega, ninguna por tanto. trama. Totalmente. Y espero que la justicia lo aclare pronto. Muchas gracias. A UCO tamén deduce que Cerdán recibía información puntual de Leire Díez que lle ia dando conta dos seus movementos. O informe, por certo, tamén recolle unha resposta oficial do PSOE a estas revelacións. O partido aseguralle á Garda Civil que o secretario da organización tiña plenos poderes para contratar viaxes. Din que non lle tiña que pedir permiso a ninguén. Os últimos casos de presunta corrupción nótanse nas enquisas de intención de voto. Primeiro foi a de 40DB, despois a do CIS e agora a realizada por Sigma 2 para el Mundo. Segundo este estudo, o PSOE perdería
8 deputados ata quedar nos 108. Gañaría as eleccións o Partido Popular, que subiría ata os 140 escanos. Lograría a maioría absoluta se xunta os seus votos os de Vox. Sumar e Podemos non varían con respecto á anterior enquisa, mentres que o BNG pasa de 1 a 2 representantes. Imos ter 700 novos xuíces e fiscais en España. A convocatoria publica hoxe o Boletín Oficial do Estado. 575 deses novos profesionais van entrar por oposición libre. O resto adxudícanse pola chamada cuarta quenda, a que poden optar xuristas con máis de 10 anos de exercicio profesional. Máis asuntos deste luns, estamos en Xermade. Desde esta tarde está activo un incendio forestal na parroquia de Roupar. Segundo as últimas estimacións, supera as 20 hectáreas de superficie queimada. Óscar López. Sí, un incendio forestal que, como decía, segundo a última actualización, son 20 hectáreas quemadas, a actualización de medio rural, e que comenzaba pouco antes das 3 da tarde nunha zona aquí xusto no límite entre Xermade e Muras, aquí en Roupar, nunha zona de monte onde os termómetros chegaron a alcanzar os 27 grados, un factor que puido axudar, aínda que polo momento descoñécese a orixe do lume. Traballan na extinción do mesmo 8 brigadas con 7 motobombas, 4 helicópteros e 5 avións anfibios. Como decíamos antes, unha zona de monte afastada das vivendas e, por sorte, non temos que lamentar ningún tipo de dano físico ou material. A esta hora, 9 da noite, esa é a actualización. Seguen traballando os medios aéreos, os medios terrestres tamén, nun incendio que leva xa 20 hectáreas queimadas. Grazas, Óscar. A media tarde levantouse o nivel 2 de emerxencia no incendio de Boborás, que segue activo pero lonxe das casas. O lume arrasou máis de 230 hectáreas, Andrea. Sí, o nivel 2 de emerxencia estaba activado de xeito preventivo dende onte, cando o lume chegou moi preto do núcleo habitado de Becoña, pero como ben comentabas, xa foi desactivado non quedar lapas activas. Os equipos de extinción continúan traballando e arrefriando a zona. Esta pasada noite o seu traballo veuse facilitado tamén polo descenso das temperaturas e pola humidade que lles permitiron realizar cortalumes. Son xa polo menos 230 hectáreas calcinadas neste incendio de Boborás. O lume leva arrasadas máis de 230 hectáreas no concello ourensán de Boborás. O incendio, que se orixinou o venres á noite, continúa activo, pero con menos virulencia que nas últimas horas. Técnicamente no está estabilizado, técnicamente no, pero sí creemos que vamos a alcanzarlo. Ahora mismo todas las previsiones son optimistas en ese sentido. O incendio está contido, nestes momentos non hai lapas activas, estamos realizando tarefas de refresco en puntos quentes e así. Queda simplemente controlar o lume que está na zona norte, neste caso na zona do Gavián, e que definitivamente quede desactivado. A que xa se levantou foi a situación 2 de emerxencia que se decretara pola proximidade do incendio á aldea de Becoña. Chegou hasta ese pino que está aí. Aí non hai máis de 10 metros de distancia e a miña casa esta chegou a 20 metros. Foi espantoso que non volva a vir. Na provincia da Coruña segue activo o incendio de Padrón, pero xa está estabilizado. Os equipos de extinción seguen traballando nel para evitar novos focos. Eu ainda vexo fumo así, algo por aí, non sei. Poderán aparecer algunhas chemineas de fume, pero sempre dentro do perímetro e sen risco. Entón, as brigadas están porque, por se acaso xurdira algún contratempo, poder atallalo canto antes. O lume alcanzou o concello veciño de Teo. Arderon 350 hectáreas, a maioría de monte comunal. Para predicir a evolución dos grandes incendios, as brigadas disporán este verán dun simulador que lles permitirá calcular o avance do lume con 12 horas de antelación. Gloria. Sí, este novo simulador vai axudar a predecir a evolución dos lumes, algo especialmente importante no caso dos grandes incendios forestais. Son aqueles que afectan a moitas hectáreas e que avanzan moi rapidamente. As brigadas van poder coñecer en aproximadamente 30 minutos a dirección na que van avanzar as lapas nas seguintes 12 horas. Isto vai permitirlles anticiparse, mellorar a extinción e tamén gañar en seguridade.
Isto vai permitir que os servizos antilumes teñan en conta as posibles situacións e podan tomar decisións sobre o terreo e de xeito rápido, por exemplo, adiantar as zonas nas que é posible novos focos, onde van dirixirse as faíscas, onde van avanzar as lapas, tendo en conta, ademais, todas as predicións meteorolóxicas. A Xunta propón unha reforma da PAU das probas de acceso á universidade para garantir que o alumnado galego faga esas probas nas mesmas condicións din que o resto de España. Unha das medidas que suxire é unha dobre revisión dos exercicios durante a elaboración dos exames para evitar erros. Hai tempo que a Xunta reclamaba cambios nas probas de acceso á universidade e menos de 15 días despois dos exames deste ano dá o primeiro paso para esa reforma. Os erros detectados evidentes nas probas este mesmo ano o que amosan é que hai limitacións no modelo actual e que pode ser millorado. Na proposta que lles vai enviar ás universidades, a Xunta aposta por unha dobre revisión dos exercicios para minimizar os erros, tamén por darlles máis peso aos profesores de instituto porque coñecen mellor, remarcan, a realidade diaria das aulas e propoñen unha nova estrutura que mellore a coordinación entre Xunta e as 3 universidades galegas que seguirán sendo as responsables da elaboración, custodia, distribución e corrección das probas. Cun dobre obxectivo, como decía, asegurar condicións igualitarias e máis xustas aos alumnos galegos e, ademais, ofrecer máis garantías, as máximas garantías posibles durante a celebración dos exames da PAU. Con esta iniciativa, Galicia busca avanzar cara a un modelo único de acceso á universidade para todas as comunidades autónomas. O ano que ven, o 15 de agosto e o Día de Galicia caen en domingo, así que o calendario laboral substitúe para 2027 eses festivos por estas dúas datas. Tomen nota, o 19 de marzo, San Xosé, e o 17 de maio, Día das Letras Galegas. Van ser festivos na nosa comunidade ese ano que ven 2027. Aprobado o plan para reforzar a atención sanitaria durante o verán nas vilas máis turísticas e cubrir as vacacións do persoal do Sergas. Haberá unha bolsa de máis de 1000 voluntarios e contratarán 237 médicos que acaban de rematar o MIR. Cun investimento de máis de 10 millóns de euros, o Plan Sanitario do Verán 2026 do Sergas inclúe medidas como a creación dunha bolsa de 1049 profesionais voluntarios para cubrir as garras nos PAC. Alfonso Rueda apunta que o 90% das camas hospitalarias estarán operativas e que repetirán iniciativas de reforzo de outros anos. Tamén se dará opción, haberá profesionais que fagan uso dela, de trasladarse temporalmente a outros centros de saúde onde sexa necesario un reforzo, especialmente aqueles situados nos lugares máis turísticos, e vaise tamén garantir a cobertura de vacacións e baixas coa contratación, como se fixo outros años, de 237 médicos que acaban de rematar o MIR. O Goberno galego tamén aprobou convocar 725 prazas de formación MIR e outras especialidades, cifra récord, apuntan, e anuncian que xa este martes empezarán unha campaña de vacinación fronte ao pneumococo e ao herpes zóster nas residencias de maiores. E falando da nosa sanidade, no Servizo de Pediatría do Chus están de parabéns. Acaban de recibir 3 dos principais premios no Congreso da Asociación Española de Pediatría. Patricia Vilar. Sí, o Servizo de Pediatría desta área sanitaria, Santiago Barbanza, acaba de recibir 3 dos principais galardóns científicos que entregou en San Sebastián o Congreso, a edición número 72 do Congreso da Asociación Española de Pediatría. Os profesionais e os investigadores que lidera Federico Martinón conseguiron 2 bolsas de investigación e o primeiro premio a mellor comunicación oral no Congreso. Con estes galardóns entregados en San Sebastián, este servizo, esta área de pediatría, consolida o seu liderado con proxectos pioneiros en áreas como as infeccións respiratorias, as vacinas ou a aplicación da intelixencia artificial á saúde. Grazas, Patricia. Abrimos crónica internacional. O acordo de paz entre os Estados Unidos e Irán protagonizará o cumio do G7 que hoxe comezou na localidade francesa de Evian. Ata alí voou Donald Trump. O líder estadounidense asegura que o Estreito de Hormuz estará completamente aberto este venres.
Donald Trump chegou a Evian co acordo de paz con Irán aínda fresco. A fin do conflito e o seu impacto na economía mundial será o grande asunto de debate nos 3 días do cumio. Abordárono este mesmo luns o líder estadounidense e Emmanuel Macron. As súas relacións non son boas. Contra o previsto, o presidente francés non recibiu a Trump a chegada. Pero outra cousa son os intereses dos dous estados. Washington quere axuda para desminar o estreito de Hormuz e tanto o Reino Unido como Francia, que xa enviou un portaavións á zona, están dispostos a colaborar. E non están sós. 20 países, dixo Macron, están listos para poñer medios que garantan a libre circulación por esa vía de auga. O presidente dos Estados Unidos asegurou que o estreito xa está parcialmente aberto e garantiu que o estará por completo este mesmo venres. Sobre a outra guerra na axenda, a de Ucraína, Trump cree que tanto Zelensky como Putin están abertos a buscar unha solución. O líder ucraíno será este martes un dos convidados a este encontro das 7 democracias máis industrializadas do planeta. A defensa do fillo da princesa Mette-Marit de Noruega vai presentar recurso contra a sentenza que o condena a 4 anos de prisión. Entre outros delitos, foi declarado culpable de violar 2 mulleres mentras dormían e de maltratar 2 das súas parellas. Un tribunal de Oslo condena a Marius Borghøiby, fillo da princesa Mette-Marit, a 4 anos de prisión. Declara o mozo de 29 anos culpable de 34 dos 40 cargos dos que o acusaban. Os máis graves, 2 violacións cando as vítimas estaban dormidas e non se podían defender, como mostran os vídeos gravados polo propio acusado. Unha tivo lugar nunha festa hai 2 anos e outra en 2018, no soto da residencia dos príncipes herdeiros de Noruega, onde aínda residía Marius. Deberá indemnizalas con 58.000 euros. Tamén o condenan por maltratar 2 das súas noivas. A maiores consideran o culpable dun rosario de delitos, desde ameazas, conduta sexual vexatoria, infracción da lei de narcóticos ou alteración da orde pública. Absolveno de outras 2 violacións, porque as imaxes dos vídeos non eran concluíntes. Marius Borg non pertence oficialmente á Casa Real norueguesa e froito dunha relación da princesa anterior ao seu matrimonio co príncipe Haakon. Pero a condena supón un duro golpe para Mette-Marit. Ademais de polos seus problemas de saúde, a princesa centrou nos últimos meses a atención mediática pola revelación da súa relación co pederasta convicto estadounidense Jeffrey Epstein. Saen á luz os audios da chamada que o fillo do fundador de Mango fixo o 112 tras a caída mortal do seu pai. A defensa de Jonathan Andik consideraos unha proba fundamental para demostrar que se tratou dun accidente e que non houbo premeditación. Necesito ayuda. ¿De qué tipo que ha ocurrido? Mi padre se ha caído. Estamos en Coibató. Se ha caído. ¿Se ha caído, se ha tropezado o está perdiendo conocimiento? Creo que se ha caído por un barranco. Por favor, envíen a alguien, envíen una ambulancia, envíen a alguien, por favor. Así comeza a chamada ao 112 daquel 14 de decembro de 2024. Jonathan Andik pide axuda entre saloucos tras a caída do seu pai. ¿Habría indicado de qué altura ha podido caer? No lo sé, no lo veo. Vale, no se preocupe. ¿Le contesta? ¿Sabe si está consciente? No contesta. A conversa dura algo máis de 2 minutos en que o fillo do fundador de Mango dá detalles do lugar do accidente e pide axuda con insistencia. Por favor, envíen a alguien rápido, por favor. Escúcheme. A defensa de Jonathan Andik considera que estes audios demostran a desesperación do acusado e desmontan a tese policial de que actuou con premeditación. A Fiscalía, polo momento, oponse a levantarlle as medidas cautelares porque ve risco de fuxida. Condenado a 8 anos de prisión por agresión sexual o futbolista Rafa Mir. A Audiencia de Valencia tamén sentencia a 2 anos de cárcere o xogador Pablo Jara, xulgado na mesma causa. O exfutbolista do Valencia, Rafa Mir, foi condenado a 8 anos e medio de prisión por agredir sexualmente unha moza de 21 anos no seu chalé de Vétera. Tamén o condenan por lesións e impóñenlle 7 anos de liberdade vixiada tras sair de prisión, con prohibición de achegarse á vítima durante 13 anos e deberá indemnizala con 64.000 euros. El e o xogador Pablo Jara foron ao chalé de Vétera con 2 mozas que coñeceran na discoteca. O tribunal considera probado que Mir agrediu sexualmente unha das mozas na piscina e no cuarto de baño. O seu amigo fixo mesmo coa outra muller, pero sen acceso carnal. A Jara impóñenlle unha pena de 2 anos de cárcere. Ante a resistencia das mozas, botáronas á rúa, a unha delas semiespida.
Mir sempre defendeu que as relacións foran consentidas. Contra a sentenza cabe recurso. A audiencia pide que se investigue por falso testemunho os policías locais que acudiron á petición de auxilio das vítimas e que declararon no xuízo a favor dos futbolistas. Aumenta o debate sobre o acceso dos rapaces ás redes sociais. Despois da prohibición de Australia, o Reino Unido decidiu que os menores de 16 non poderán usar plataformas como Instagram ou como TikTok. Estamos en Londres. María Sabarís. A medida significa que no momento en que entre en vigor, todas as redes sociais quedarán prohibidas para os menores de 16 anos. Só se salvan as aplicacións de mensaxería WhatsApp e Signal, que si seguirán sendo accesibles. O obxectivo da lei é crear unha xeración de nenos máis sans e seguros e reducir o impacto negativo que as redes sociais teñen sobre o seu benestar e a súa saúde emocional. Un dos elementos clave para a elaboración da norma foron os resultados dunha consulta pública na que o 90% dos pais participantes apoiou fixar nos 16 anos a idade mínima para acceder ás redes sociais. Starmer defende esta prohibición total que asegura será máis restrictiva que a aprobada en Australia o ano pasado. O Mundial de Fútbol está alterando estes días a clientela dos quioscos e é que apenas quedan cromos para completar o álbum do campeonato. A empresa que os adita non dá abasto para fornecelo ao mercado e rapaces e non tan rapaces buscan onde sexa para atopalos. Camiche Casemiro Por este? Non, por iso non. Tampouco. O tráfico de estampiñas coas estrelas do Mundial está en pleno auxe. Foi tal a afección por coleccionar os cromos que o mercado desabasteceuse máis axiña do agardado. Levo 2 semanas en encontrar porque están moi agotados. Tivemos que ir a outros quioscos porque, non a veo. A empresa editora, a única a nivel mundial que distribúe os cromos, di que non pode fornecer a tempo todo o planeta. Así as cousas, os quioscos fan pedidos, pero ben racionadas as entregas. Teño esta caixinha, hoxe nos deron unha porque o que nos dixeron, vamos a repartir unha por establecimiento porque senón non dá para todo o mundo. Entonces, ahora mira, trouxeron hoxe, justamente. Nunca un campeonato do mundo de fútbol tivo tanto éxito entre os coleccionistas. E o derradeiro de Cristiano e Messi, e iso inflúe. Messi. Sí. Ese é o único que me falta de que sea bueno. As estrelas que van retirarse, entón todos queren ter o último cromo delas. Cada sobre custa €1,5 e contén 7 cromos. Calcúlase que fan falla uns 1000 sobres para encher o álbum. Mesmo nas webs de revenda pídense cantidades exageradas polas estrelas do balonpé. Eu hasta penso en guardar os cromos e a ver se co tempo se revaloriza. Un completo acabará converténdose nun auténtico tesouro. Facer campismo require contar co material necesario, artigos que se converten en imprescindibles se o que se quere é desfrutar da estadía no camping. Para unha escapada pode que abonde con tendas, sacos de dormir e esteiras. Son os básicos do campismo, pero hai imprescindibles que aportan maior comodidade. El colchón y una buena sábana. Estas son sábanas de viaje que la verdad es que son muy compactas y son muy cómodas. Y es algo bastante útil, más fresquito, y aunque tiene forma así de saco, es mucho más fresco. Esta es una mesa de aluminio con sus 4 taburetes. Podéis tener también las míticas cestas de picnic de siempre, que siempre gustan. Linternas también es algo fundamental para cuando se va de camping. Non poden faltar un fornelo para cociñar, cadeiras que se poidan pregar e nos últimos tempos un carriño multifunción. Estos carros donde se puede meter todo para transportarlo fácilmente, incluso gente que va de acampada, gente que tiene caravana y autocaravana, los usan muchísimo. Entonces, bueno, es algo que últimamente piden mucho. Para quen escolle o camping como destino de vacacións de verán, as necesidades son maiores. Desde pérgolas, estructuras más firmes, armarios, hay gente que lleva mesas ya para la cocina más robustas, tenemos los fregaderos plegables, que también es algo que se vende mucho. Lo que pasa es que esa gente sí que es cierto que ya van pues un poco como llevarse una mini casa para el camping. Hay gente que está, vamos, como en casa. Como na casa e coa ventaxe de poder desfrutar de actividades ao aire libre en plena natureza.
Deixounos estes días o británico David Hockney, un artista sempre disposto a experimentar. A súa obra destaca pola busca da luz, da beleza. Pintou paisaxes vibrantes desde unha estética pop. Estaba fascinado polas escenas cotiás e dunha delas sairía a súa obra máis coñecida, tamén a máis cara. En 2018 converteuse no pintor vivo máis cotizado tras pagarse 90 millóns de euros por esta pintura dunha piscina en California. Despedimos un símbolo da cultura moderna. Que teñan unha feliz noite.